living easy, let me free. The seas are taking and while we were right, asking nothing, let me be. Taking everything in my stride. Don't need reason, don't need right. Ain't nothing I would rather do. Going down, party time. My friends are gonna be there too. I'm on a highway to hell. Highway to hell. I'm on a highway to hell. I'm on a highway to hell. No stop sign, speed limit. Nobody's gonna mess me around like a wheel. Gonna spin it. No one gonna mess me around. Hey, is that done? Pay my due. I'm singing in a swing band. Hey, mama, look at me. I'm on our way to the promised land. I'm on a highway to hell. I'm on a highway to hell. I'm on a highway to hell. Highway to hell. I'm on a highway to hell. Highway to hell. I'm on a highway to hell. Highway to hell. Boas, son David Amor, estou aquí para presentar a Gala Centola de Ouro. Queredes acompañarme? Imos a carpa. Imos! Supónse que era aquí, isto está Baleiro. Equivocaríame de día. Bueno, ali hai un bar e ves ambiente. Vou tomar a caña que peso sempre, hai tempo. Buenas, porme unha caña de mao. Unha cañita por aquí. Mira a cousa, que tiña que presentar eu isto da Centola e estou aquí e non hai nadie. Cambiaron de día ou que pasou? Foi para arriba, cambiaron de sitio. Para arriba, para onde? No auditorio, sabes onde queda? Ui, tedes auditorio ahora? Sí. Caramba, non foi sin tempo. Sabes onde está o concello? Sei. Sabes a calle que sube por aí atrás? Sí. Pois esa non, a Sigiante. Ah, vale. Onde xogabas o balmán? Sí. Pois sabes onde está o pabellón? E ali arriba. Pois máis para arriba, tens que seguir subindo. Dicas moi ben, ti, Por nada, vou ir dándolle para lá, que ainda me leva un rato. Esta caña apunta ao señor Mau, que despois ven por aquí xa, está todo pajo, vale? Graciñas meu. Que raro, os camareros do Grover levaba micro, non entendo nada. A ver, este concello no. O siguiente. Pois o siguiente... Siguiente para que lado? Será para este. Siguiente. Un coche este que vai para o auditorio porque non se lo quiere perder. Pero isto que é? É o Grove ou é Vigo? Esta costa... Non. Cuidado que non vos veña aquí a ver, caballero, meter algo de lucería, Puxerse... Aquí está o meu camerino xa, pero... No, aquí vos non entrades. Ora vos o que tens que facer é aplaudir e berrar moito Grove porque comezamos! Boas tardes. Que tal?
Oiches, hai que pagar a Airtel, non ten boa cobertura o vídeo, Aí ao final saltaba a cobertura ou algo. Bueno, antes de comezar, me gustaría un forte aplauso, eles non están aquí, pero para The Band, esta banda de jazz, forte aplauso para eles que nos van a acompañar hoxe ao longo de toda esta gala. E non paredes tamén Pablo Méndez, que as súas acrobacias estaban aí a entrada, e despois tamén nos terán máis sorpresas. Bueno, guardade algo de aplauso para despois. Que maravilla, que bonito vervos aquí neste auditorio, Parece que nada, de repente, pum, 40 anos despois un auditorio, así. Non apretastes moito tampouco vos para coxer. Na verdade que, unha cousa, por dentro está moi bonitora. Co que tardaron facelo, poderon acabalo por fora. Eso está sin recebar. Iso quedou así... O típico Galicia, ladrillo cara a vista. É moi típico de aquí, eso. Pero isto sabedes por que non? Por que hai tanta casa en Galicia con ladrillo cara a vista? Porque parece ser que se ti non enluces a casa, non está acabada a obra. Entón non hai que pagar final de obra. Señora, levan 40 anos xa, que está nos costando moito acabala. Xa van 3 generacións pasadas pola casa. Isto é moi importante en Galicia, isto pasa un pouco, porque sabedes que... Non berredes, que pasou? Queredes poñer o vídeo ao principio? Estaba bonito, Quedou vos pena que non se mirara ben. Non me berredes aí atrás. As sillas son cómodas. Bueno, hola a todas as autoridades, un placer tervos aquí. As sillas son moi bonitas, ora, non está fácil atopar cal o teu número, O número é unha cousa pequeniña que ven aí a esquerda, se vos fijades, aquí, se estades así, isto aquí, neste apoyamanos, hai o número aí. Oiches, meténdolle o codo ao lado. Perdona, creo que son 17, perdón. É para conocerse, é un pouco... Para ver como ven a xente da casa. Ahora, sitio precioso, moi cómodas. Non, estaba dicindo que as casas en Galicia hai unha figura fundamental que eu creo que hai que poñerla en valor, que as casas de Galicia teñen unha arquitectura especial gracias ás abuelas. As abuelas galegas son claves en todo o que é a arquitectura galega. Eu, a abuela galega, é o mellor que hai neste mundo. As cousas como son, os que teñades a sorte de tela, por favor, coidadeas. Os abuelos tamén, pero as abuelas... Eso ten unha forma de falar. Teñen unha pregunta retórica con doble negación que eso non existe noutro mundo. Eso, por exemplo, unha abuela que, cando hai que ir á fonte buscar a auga, non che di vas á auga? Non. E diche, e logo, amigiño, e ti non me quererás ir á auga, verdad? Doble negación afirmativa, non? Claro, entre que líate, vas, porque non sei se é así, se non, eu vou por si acaso, non? E é increíble como influen na arquitectura, porque, feito, as casas galegas están diseñadas polas abuelas, non? Entón, para ela, o máis importante é a mesa da cociña, que é un mesado de mármol así de lado a lado, grande, que ora os constructores pasan mal, porque dinlle, señora, quere que temos aquí un pouco de silestone? E dille, sí, ti bota o que queiras, ora por riba botalle mármol. Pero isto ten unha razón de ser. Isto é por qué? Porque na cociña galega, se é típica galega, está o mesado de mármol e hai unha cociña de ferro, a bilbaína. Sabedes cal é, non? Bueno, que en Bilbao dirán ya de aquí. Bueno, non sei, como sei. Entón, que pasa? Que as abuelas sentanse ali detrás da cociña, así, despois de comer. E claro, unha abuela cambia a biología. Xa, ela, o corpo valle de outra maneira. Sabedes como fan os cocodrilos que se poñen nas beiras do río, así, ca boca aberta, e collen calor? Pois unha abuela igual, ponse así detrás da cociña e ela remángase, e apoia así contra a cociña. Entón, di, que lle ven moito calor da cociña, refresca o antebrazo contra o mármol. Que ve que o mármol lle refresca moito, levanta o antebrazo e colle calor. E ela así vai se termorregulando, ela vai exercendo ese control. Por eso hai que ter pedra el bilbaína. E hai unha característica común a todas as abuelas galegas, e son 100% abuelas galegas, que elas despois de comer, dinche eso de, neno, deixe o parto a ver que di do tempo. Que podía mirar pola ventana, pero ela justo aí que yo dije a televisión. E entón empeza a facer este movimento que os científicos chaman cotenear, non? Empeza a facer... E di esa frase tan bonita de non sei se me quererá dar o sono. Entón, claro, ti si és un bon neto, dille, pero abuela, vai pa cama a descansar. E xa ela cando salta, di, ai no, pa cama non vou, que senón despois pola noite non durmo nada. Porque unha abuela, se é 100% galega, elas pola noite non duermen nunca nada, jamás.
Nunca que digo desto aproveitalo, poñelas nos polígonos a vigilar ou algo. Digo, por sacarlle algo de partido. Bueno, o caso é que está ali, hai unha conversación que é a miña favorita, que é cando durma na casa o día da festa, así, o mellor deitache está algo tarde, e levantas o día siguiente, está ali na cociña, e ti xa te acercas e dille: "E logo, abuela, usted que tal descansou?" Esa che di, "Ai, meu amigiño, e non che dormín nada. Nada, porque eu meteme na cama e este cuerpo xa trépele, e volta pa aquí, e volta pa ali, e volta pa aquí. Esta reuma que se me sube polos huesos, e pónseme na cadera, e toda a noite erro, porque este cuerpo ya está máis allá que acá, porque eu vou che dicir unha cousa, meu amigiño, eu polo ano que ven por estas fechas non contedes comigo." Que isto, claro. Que isto levo dicindo 20 anos, que eu dije 20 anos máis, pero que ti deixas de acabar a retrónica toda e o que acaba dille: "Pero abuela, se cheguei aos 3 da mañá estaba usted roncando que baneaban as paredes do pasillo." E xa di ela toda aí: "Ai, sería mijiña que me quedei, porque eu dormí non che dormí nada, eu nunca jamás." Bueno, coidémolas moito e queirámolas moito. Pero xa aquí estamos pa entregar uns premios a veciños e a veciñas, isto é moi bonito. E, bueno, é unha gala singular, con as características. Vamos facer unha pequena homenaxe. A verdade que estades moi nerviosos por quen serán os premiados, verdad? Gritades, sí! Pero que falso, se xa se sabe. Non dixedes a todo que sí, un pouco de estar atentos. Pero son os premios, eu penso que é unha pequena homenaxe. A verdade que me parece moi bonito recoñecer o traballo dos veciños e das veciñas. Entón, vai ser da seguinte maneira, non? Vou dicir así o protocolo para que quede claro. E ora, aquí ora non sei tres deixaremos con a actuación. O que remata a actuación entrará un vídeo homenaxe, porque isto é un pouco auditorio, pero tamén queremos aproveitalo de cine. A ver como van os vídeos, porque vai como o primeiro. Bueno, os vídeos xa vos aviso que son un pouco películas cortas. Pero hoxe é o día dos homenajeados, entonces hoxe é un día de celebralos a eles e merecen esa atención. Entonces vamos ver un vídeo moi bonito e ao acabar o vídeo salirei eu, esta persona, e eu chamarei os entregadores, vale? Entregámoslle un diploma e a centola de ouro. Entonces os entregadores virán por aquí e suben por aquí, vale? Aquí temos unha compañeira que moi amable lle dará o que ten que entregar a cada un e o que eles estén subindo eu direi: "Este premio", todos moi nerviosos, para tal persona ou tal colectivo. Entón, esa persona é a que sube despois e aquí poñerase o homenajeado, o premiado no centro e os entregadores aos lados e facemos a foto aquí no medio. E despois, unha vez que isto este a foto feita, o homenajeado ven aquí e di unhas palabras de cariño. Tampouco fai falta alargarse moito, que queremos ir cenar. Quer dicir, xa co vídeo co premio tedelo feito. Non, a ver se hai máis de 15 minutos se quita el premio, estamos avisando. Creo que é así, non na organización. Bueno, está máis ou menos clara a dinámica da gala? Xa veredes como algunha quere subir por ali ou, bueno, ora eu xa metendo presión. Bueno, de verdade, moitas gracias a todos e a todas por vir nesta tarde tan especial dentro desta fantástica festa do marisco aquí no Grove, mira que falada raro, na Lix Festa do Marisco. Que sempre falaron... como? Que son números romanos, perdón. Vale. Claro. Non é Lix, é a... Bueno, xa sabedes vos que sodes de aquí. Gracias. Pero antes de comenzar, vamos a disfrutar un pouco desa fantástica voz de Andrea Búa co seu tema Alfonsina. Moitas gracias.
pequeña huella no vuelve más. Y un sendero solo de pena y silencio llegó hasta el agua profunda. Un sendero solo de penas mudas llegó hasta la espuma. Sabe Dios qué angustia te acompañó, qué dolores viejos cayó tu voz para recostarte arrullada en el canto de las caracolas marinas. La canción que canta en el fondo oscuro del mar, la caracola. Te vas, Alfonsina, con tu soledad. ¿Qué poemas nuevos fuiste a buscar? Una voz antigua de viento y de sal te requiebra el alma y la está llevando, y te vas hacia allá como en sueños, dormida Alfonsina vestida de mar. Cinco sirenitas te llevarán por caminos de algas y de coral, y fosforescentes caballos marinos harán una ronda a tu lado, y los habitantes del agua van a jugar pronto a tu lado. Bájame la lámpara un poco más, deja que no duerma, no brisa en paz. Y si llama a él, no le digas que estoy, dile que Alfonsina no vuelve. Y si llama a él, no le digas nunca que estoy, di que me he ido. Te vas, Alfonsina, con tu soledad. ¿Qué poemas nuevos fuiste a buscar? Una voz antigua de viento y de sal te requiebra el alma y la está llevando. Y te vas hacia allá como en sueños, dormida Alfonsina vestida de mar. BDRI é basicamente um sonho para qualquer biólogo marinho, para qualquer estudante que deseja percorrer este caminho da ciência, estudar mamíferos marinhos. Es un centro de investigación internacional que Bruno fundó hace muchos años en Italia y es una referencia internacional sobre la investigación sobre mamíferos marinos. Pois o Instituto BDRI é unha asociación formada por investigadores que trata pois, de abastecer, de aportar unha falta de coñecemento científico e, sobre todo, de educación das xoves generacións de investigadores do futuro que queren aprender como se levan a cabo estudios sobre os cetáceos, sobre todo mamíferos mariños.
Yo conocí al BDRI desde principios de 2010-2012, cuando estudiaba en la universidad, y ya conocía, podemos decir, un poco del prestigio de la labor que se hacía aquí. Pois a idea, o concepto do Instituto xa naceu, pois xa cumple agora a maioría de idade. É casi do ano 2005, cando naceu a idea de crear un centro de formación e ao mesmo tempo de investigación científica. Creo que después de tantos años de trabajo, el mundo está empezando a conocer el BDRI como un centro de investigación importante. Desde hace muchos años hay muchas horas de trabajo que se han vertido en el centro y en todo esto, y creo que es un poco de reconocimiento a todo el trabajo que ha hecho CDRI Olga durante tantos años, entonces se agradece mucho. Estamos haciendo algo más que otra gente aquí en Ogrove. No creo que haya más instituto en Galicia tampoco que hace este tipo de trabajo, llevando a mucha gente de todo el mundo. Desde el punto de vista de alguien que trabaja en el BDRI es un honor, obviamente, ser parte de este equipo, y es probable que nos den este premio, porque aquí lo que hacemos y lo que hace el equipo es concentrarse en la labor, en la investigación, en saber más sobre los mamíferos marinos. Es la parte más importante. Y mucho esfuerzo porque es ciencia. El BDRI creo que le aporta al Concello de Ogrove visibilidad, bueno, no solo europea sino también mundial, con todos los papers que hacemos y las participaciones en conferencias y todo esto, pero también tenemos una rotación de estudiantes bastante importante cada año, de gente que viene de todo el mundo y que tiene una cultura distinta y una visión del mundo distinta, y eso también creo que enriquece mucho. O BDRI está a colocar Ogrove no mapa mundial porque acaba por vir muita gente, muitos alunos de longe, Estados Unidos, Austrália, até mesmo África, pessoas vêm para aqui para aprender, e então acabamos por ser conhecidos em todo o mundo, porque é isso que acaba por acontecer. Eu penso que teño que dicir que para nós é un orgullo que na casa se pode apreciar o traballo que estás facendo, porque é moi fácil cando aprecian dende fora, pero a veces é máis difícil que na casa pois apreciar. E como nós, moitos de nós xa nos sentimos mecos fora da opción, esta é por xelta, porque queremos selo, é unha cousa, penso que é valiosa, e penso que sí, a promoción que se lle está dando o Concello como natureza en xeral, comeza a ser un sinónimo de riqueza en biodiversidade mariña. Por lo tanto, tanto Galicia como Ogrove pois xa comeza a facerse o seu espacio como sinónimo de baleas azuis, de arroaces, de golfiños. Por lo tanto, é sempre positivo, porque a imaxe que reflexa a natureza, a riqueza en biodiversidade, evidentemente, va ligada ao turismo sostenible e a un turismo de calidade. Por lo tanto, penso que o noso crecemento vai da man do crecemento do propio Concello de Ogrove. Por lo tanto, é bo para todos. Bruno tiene un papel obviamente muy importante en el instituto, es nuestra guía, nuestro director, tiene obviamente todas las ideas, tiene un millón de ideas, cada vez que hablas con Bruno siempre tiene algo nuevo, entonces es el corazón y el cerebro del BDRI. Bueno, creo que el BDRI no existiría sin Bruno, porque Bruno es la persona que fundó el BDRI hace más de 20 años y bueno, es la persona la más importante del BDRI. Bruno basicamente é o diretor disto tudo. Se acontece algum problema, ele sabe como resolver. Se há alguma coisa que está mal, ele sabe reparar. Por isso, nós não somos ninguém sem o Bruno. E ele é a cabeça disto tudo, como todas nós sabemos.
mas depois também temos a Olga, a Severina, a Nathalie, que todas em conjunto, se o Bruno faltar, nós conseguimos remediar, mas o Bruno é uma peça essencial aqui. Para entregar este premio, entregará a Centola de Ouro dona Carmen Larriba García, subdelegada do Goberno en Pontevedra, e entregará o diploma don Francisco Padín Novas, presidente de Amegrove. Si, cando vos chamo, subide. Efectivamente, os que entregades, non pasa nada. Sois os primeiros, xa dixo ao principio, era visto. Eu xa vía vir. Porque, claro, o vídeo durou tanto que a xente xa pensaba que era do outro día. E ahora sí, por poñer no mapa do mundo da investigación mariña ao Concello do Grove, a Centola de Ouro 2022 é para o Instituto de Investigación de Cetáceos, o BDRI, Bodelos Dolphin Research Institute. Recolle o galardón o equipo de biólogos do Instituto BDRI. Forte aplauso ahora sí para eles. Pero collede o premio, por favor. Toma. E ahora, se nos quere dirixir unhas breves palabras. Hola, sí, perfecto. Moitas grazas ao Grove. É un placer, como decía no vídeo, que na casa, todos os que nos sentimos mecos, creo que compartimos unha cousa especial que é o orgullo meco. É unha cousa que cando vives aquí comezas a sentir cada día máis e senteste orgulloso da terra, da xente, da calidade de vida que temos aquí. Por lo tanto, é un placer que, como veciño voso, pois, con todo o meu equipo, recibir un recoñecemento desta forma. Evidentemente, teño que agradecer que todo o traballo feito durante estes 9 anos que levamos no Grove, recoñecementos así confirman a xeita o Grove, porque no ano 2013, cando decidí mover o centro dende a Costa Esmeralda, en Cerdeña, un lugar paradisíaco, a xente galega decíame ti estás tolo, que ven a facer a Galicia, que está sempre chovendo, que é un lugar horrible, que isto e outro. Elexín o Grove, e a máis é un placer que hoxe reciben este premio, porque eu son do Ferrol originariamente, creo que estivera nunha súa ocasión fai 20 anos aquí no Grove, e a casualidade é que vin aquí no Grove porque o coñecín gracias a unha persoa que vai estar hoxe tamén con vos, como Alfredo Fernández, que vin aquí ao Grove para recibir e acompañar o seu fillo, o seu equipo, para ir ao recoller o Nauja a Almería. Eu que non coñecía nada, e a primeira vez que puxen o meu pés nesta terra foi en conexión pois, con esta xente maravillosa que sois aquí, os veciños do Grove, e neste caso, grazas a Alfredo. Teño que dicir que foi unha cousa especial, sin duda alguna, e como digo, unha xeita moi especial. Como equipo, evidentemente, elas dirán que o mellor non son nada sin mí, pero eu non son absolutamente nada sen un equipo tan maravilloso como que teño, que demostran, ademais, que a xuventude, as rapazas, son capaces de desenrolar e levar a cabo ciencia de alta calidade, formación. O traballo e o crecemento destes 9 anos non sería posible son o esforzo de Severina Metión, evidentemente, como directora de todo o traballo diario, achegou a centos de estudiantes. Creo que ata agora, nos últimos 9 anos, o mellor falamos de máis de 700 estudiantes de todo o mundo que pasaron por aquí.
E moitos viñan dende Australia, pasaban 3 meses no Grove, despois marchaban. Non iban a visitar nin sequera Santiago de Compostela. Polo que teño que decir que é un gran traballo. Evidentemente, actualmente conto con un gran equipo axudando a Severín, como Olga, Natalie, Joyce. Tivemos nestes anos tamén a Oriol, que foi un gran central da Unión Deportiva do Grove. Moitos de vos mellor o coñecechedes, que xogou no Unión, que agora está fixo doutorado con nós, agora traballa en Irlanda. Moita outra xente. Os estudiantes, evidentemente, son a nosa musculatura, son os que nos axudan a levar o traballo, os internos. Guys, thank you very much, que están aquí tamén. Ariel, que acompañounos moitos anos, todo o equipo forma o BDRI. Ten un nome estrano, como sempre dixen, sempre mellor BDRI a secas. Pero moitas grazas, como digo, este é un recoñecemento pola ciencia, pola educación e, sobre todo, por conservar o que temos e valorizar como galegos, como mecos, a riqueza que temos e o potencial que temos aquí conservando a nosa natureza. Moitas grazas. Graciñas, noraboa. Noraboa, ademais, bueno, que está baixando. Bruno, perdona, graciñas, porque non a podes ir baixando, pero polo esforzo que fixeches, porque sendo de Ferrol, que ben aprendeu o galego, notase que leva anos aquí. Había que facelo. No, o caso é que, bueno, non sei cantos dos que estades aquí levastes o premio xa. Claro, o Grove tampouco é tan grande, ao que vos forcedes un pouco, un ano caevos a vos. A pouco que fagades así. Ao final é o que ten isto, ser así pechao. É como o das letras galegas. Non sei se sabedes como empezou eso. O Día das Letras Galegas, sabes que é un premio, o 17 de maio. Eso foi porque un día estaban ali na Real Academia da Lingua das Letras. Era un lunes, ás 11 da mañá, e dixo un dos que traballaba ali, dixo, estáseme facendo a semana larguísima. E dixo, se marchamos para casa, e como van marchar así para casa? Total, por isto que mira, vamos poñer unha excusa. Vamos dicir que hoxe é o Día das Letras Galegas e facémolo festivo. Veña, ala, por marchamos. E dixo, pero vamos disimular algo máis, porque senón parece que non queremos traballar. Vamos poñer como unhas normas. Vale, por veña. Pois, ala, ten que ser alguén que escribir algo en galego, ten que levar 10 anos morto, veña, queda así. Claro, ao principio era fácil. Rosalía, Pondal, pero e agora? Están agobiados, Está ali a xente na academia, están chamando todos os días a Suso de Torio, a Manolo Rivas, que tal noche pasaste? Sí. Este invierno ni un catarriño ni nada, ¿no? Bueno, pues nada, cuidarse. Está... Ollo que un día non parece... E este ano, digamos, o Día das Letras Galegas, o que fixo anuncio de ratibrón. Ni rata, ni rato. Que rima asonante. Nada máis, se algunha vez vades ao baño e quedades sin batería no móvil, por se vades con móvil, xa sabes que atendedes o móvil, e se vos dá por escribir nas paredes, caga el rei, caga el papa, sin cagar neide se escapa, firmadeo, que o mellor un premio a Centoladouro non, pero unhas letras galegas caen vos seguro. E agora, antes do seguinte premio, vamos disfrutar un poquinho máis da música de The Van. ¿Dónde estabas entonces cuando tanto te necesité? Nadie es mejor que nadie, pero tú creíste vencer. Si lloré ante tu puerta, de nada sirvió. Barras de bar, vertederos de amor. Os enseñé mi trocito. Me siento hoy como un halcón herido por las flechas
Me corto el pelo una y otra vez. Me quiero defender. Dame mi alma y déjame en paz. Quiero intentar no volver a caer. Pequeñas tretas para continuar en la brecha. Me siento hoy como un halcón llamado a las filas de la insurrección. Alfredo é un ilustrado do siglo XVIII e que caeu no Grove. Alfredo é unha persoa das máis polivalentes e con máis caras e todas positivas que eu coñezo, polo menos entre os nacidos no Grove. Unha auténtica maravilla de persona. É a persona máis ingeniosa, máis creativa, máis sincera, máis sencilla, máis humilde que eu conocín e que teño o lujo de ser seu amigo. Alfredo é unha persona moi cariñosa. Si convives un pouco con Alfredo, dun xeito ou doutro, te enseña a ser como el é. Si tuviéramos oportunidade de facer unha radiografía do Grove, esa radiografía sería Alfredo. Precisamente as súas ideas eran tan novas, eran tan creativas, eran tan ilusionantes, era un proxecto tan rompedor que era fácil entenderlo, era fácil estar con él. Desde calquer perspectiva que o collera, non podes obviar isto, é dicir, que hai que facer? Para Alfredo, Insuíña representa 30 anos da súa existencia, entón, evidentemente, ten un peso específico moi importante. Hai unha anécdota moi bonita con Alfredo, que é un viaxe que fixemos precisamente a Donbass, onde está ahora a guerra. Nos íbamos cunha misión moi concreta, que era vender unha planta de rodaballo. Eso foi no ano 92, cando Pescanova comprou Insuíña, e nos emprendemos ese viaxe os dous. E a verdad, vendemos a planta de rodaballo. Cando decidimos abordar o proxecto de acuario, unha das primeiras cousas que fixemos é recorrer todos os acuarios do noreste de Europa. No primeiro acuario que vimos, que foi en Barcelona, nos baixaron a ver a sala de filtración. A sala de filtración era 500 metros de largo por 5.000 tanques de 5.000 litros. Eu, cando vin aquelo, dixen, Fredo, vamos para casa. Que carallo facemos aquí? Vámonos para casa. Dixen, ves todo isto? Todo isto non fai falta para nada. E así foi. Non fixo falta para nada. E aí está funcionando. Por quedarme con unha, quizás a súa vinculación co medio e a súa voluntade de expresalo e de divulgalo. Primeiro nos barcos de pasaxe, porque era algo completamente diferente do que agora mesmo hai. Era unha cousa completamente didáctica. O que me impactou de verdad foi o primeiro mitin que eu fui na miña vida, e foi un mitin do PSG donde Alfredo era o mitineiro principal e decía cousas que aquelo sonaba tremendo, non? Decías, pero que está dicindo este home? Un ambiente gris, un franquismo por todos lados, e Alfredo estaba xa defendendo a democracia, o nacionalismo. Alfredo era do PSG, era moi amigo de Beiras. Hai que lembrar que Alfredo é un dos tres do Grove, tres persoas do Grove que aparecen nas listas oficiais para ser asesinados si triunfa o golpe de Estado de Tejero. Alfredo, por encima de todo, é nacionalista. E iso el o fai ver en todas as conversacións. Eu, en 42 anos,
si son algo de nacionalista é por Alfredo, porque todos os días se fala de nacionalismo, e ese é Alfredo. El sempre iba vendendo o Grove, iba vendendo Galicia, porque finalmente a súa vertiente nacionalista non sempre estaba presente, absolutamente presente. Tratamos con todas as corrientes políticas que había, con todas, especialmente coa dereita, que é a que máis tempo gobernou este país. El se defendía en ese ámbito con toda a soltura desde a súa perspectiva nacionalista. Nunca foi ninguna traba para el solicitar, exigir, pedir o que fixera falta. O merece precisamente porque é un home do povo, é un home do Grove e é un home que fundamentalmente, comento, é xeneroso. E esa xenerosidade se ve nos seus proxectos, se desfai dos proxectos, e se desfai das ideas, e iso non é fácil de topar. Nós podemos ter unha idea e aí a temos guardada hasta que salga. El non, el vai por aí desprendéndose. E iso hoxe ten un valor increíble, un valor. O que manda agora na sociedade actual son as ideas. Por todas esas cousas e pola mentalidade social de país e sobre todo grovense, porque Alfredo todo o que fixo, basicamente fixo aquí. E se pudo facelo aquí, non o fixo en ningún outro sitio. É dicir, só por eso Alfredo é dos que merece de sobra non unha centola, merece un viveiro inteiro. É simplemente puro amor na casa, de verdade. Sinto orgullo por como escoitas a xente falar de teu tío, polo tema máis personal, xa non profesional, sino como Alfredo como persona. Vamos contar unha intimidade. Hai unha cousa que non creo que sepades moitos do meu pai, que a ver se non se me enfada, que resulta que non sabe nadar. Fixo un acuario, barcos, armador, toda a vida, e non sabe nadar. Tristemente, na familia pasan cousas bonitas e cousas malas. Non me podo deixar de lembrar de quen non está nas compartidas con miña presente, tristemente. Pero, bueno, son fermosas, moitas fermosas, outras non tan numerosas tristes, pero sempre teño que destacar que Alfredo foi o pegamento da nosa familia e grazas a él a nosa familia sigue forte e unida a día de hoxe, vou dicir iso. Alfredo, non pares, non pares. Os amigos e o povo, un povo te necesita. Entón, por favor, adiante, Alfredo. Alfredo, xa sei que te vas a cabrear, que non queres que se fale así de ti, pero xa te dixo 1000 veces, isto non o fixemos nos, falo ti, fixéchelo ti e merecelo ti. E os que cho damos, dámocho por reconocerche os teus méritos, nada máis. Así que deixate de cabrear e disfruta que ben o mereces. Hola, Alfredo. Por fin vas a salir en público, agachándote sempre na última línea, pues tienes que dar la cara, porque te toca, porque te corresponde, porque te mereces, porque te queremos ver aquí, porque te queremos. Alfredo, hasta siempre. Parabéns, meu pai. Agora che toca coller a sentola, así que rapidiño que temos fame. Querémoste moito, Fredo. E pido xa que suban para entregar este premio. Entregará a centola de ouro dona Noemí Outeda Prol, deputada provincial e concelleira de Cultura do Grove. Entregará o diploma dona Sara Abeijón Prado, concelleira do Bloque Nacionalista Galego. Pola súa visión empresarial única e creativa, sempre ligada ao mundo do mar, e pola súa labor como pioneiro no mundo da acuicultura e dos barcos de pasaje no Grove, a centola de ouro 2022 é para Alfredo Fernández Prieto. Moi boa tarde.
Boa tarde. Para min é un placer e un honor entregar esta centola, pero teño unha sorpresa para Alfredo. Que é a sorpresa? Ven aí. Pois, forte aplauso para a sorpresa e para, non sei. A min explicademo despois, non? É que o ser da fora... Non, ahora non marches! Bueno, don Alfredo, por favor, se nos fai unhas aí con as verbas. Bueno, moitas gracias. É difícil tragar unha cousa destas, a parte dos compañeiros que saliron aí. Entón, como sabedes, eu tuve a sorte de participar de funcionalismo, como dixeron, e non teño moito problema de falar en público, porque este auditorio de Vigo ou de Coruña, pero ahora estou acojonado, porque se me dá pola fibra sensible non abro nin a boca. Por lo tanto, moitas gracias a todos os amigos, compañeiros, e este acto, primeiro, gracias, moitas gracias, ao Patronato de Turismo, que parece ser que por unanimidade me deu esta consideración, que é difícil é facer algo por unanimidade no Grove. Gracias, gracias. A Corporación do Grove, a nosa xoven corporación, moitas gracias, porque vos fochedes os que aprobachedes ao final. Moitas gracias, que o que máis orgulloso me encontro deste centolo, a parte do traballo, a parte dos compañeiros, que me propuxeron os meus compañeiros do BNG e que te propoñan os teus propios compañeiros, para min é unha cousa que non son capaz de valorar. Gracias, compañeiros, xóvenes, mozos, entregados, demócratas. Gracias polo entusiasmo e gracias polo voso amor a nosa terra. Non podo deixar de, a tratarse de pasarme, non podo deixar de nomear a dúas persoas que comprenderedesme antes que a min xa levaron este premio e son da miña familia. A Marisol Prieto Liz, da Dorna de Casapepe, que xa o levou, e a miña nai, Digna Prieto de Fernández do Crisol, que tamén o levou. Debe estar nos genes, pero bueno. A miña nai, que volvo a decir que todos a conocedes. Un cañonazo de muller, agora no tempo das mulleres, bendito tempo das mulleres, ela xa era un cañonazo. E gracias a ela, eu estou aquí. Teño que nombrar a miña familia moi rapidamente, a Roy, a María, a Daniel, a Fanny, a Antía e a Di. E tres regaliños que nos chegaron hai pouco tempo. Un chamase Nora, outro chamase Daniela, outro chamase Clara, e temos outro en camiño que ainda non sei como se chama. A todos eles, moitas gracias. A Isabel, a miña muller, a Bubel, que para aturarme a min, para aturar unha cabeza destas, manda un cacho de carallo. Por lo tanto, moitas gracias. Dito isto, moi rapidamente, se me propoñedes pola miña axuda e contribución, fomos sempre un equipo, somos un equipo actualmente, que o fixemos en Suíña, coa visión, o acuario. Permitídeme un pequeniño apunte, que debo decirlo, quizás sea o traballo que máis orgulloso me encontro no Grove. E como xa foi nos anos 70, non nos sabe moita xente. Dende a Cofradía do Grove axudamos
coa iniciativa, os conocimientos e o empuxe de un espléndido equipo da Facultade de Económicas de Santiago de Compostela, dirixido por un señor que hoxe veu de Brión aquí a estar con nós e a estar comigo. Ti foches o que nos enseñache o camiño para constituir o que hoxe é a brillantísima Asociación de Mulleres e Homes Mariscadoras do Grove. Adiante, chicas, sodes fenomenales, é un exemplo extraordinario de futuro e de presente. E tamén gracias a ese home que hoxe veu de Brión, co pelo blanco, xo conocedes todos, porque é un compañeiro, un amigo, un mestre, un exemplo. Todo isto no que eu participei se debe a equipos. Eu non podo ter o equipo aquí como tu, Bruno, fantástico Bruno, pero saben que todos están no meu corazón. Eu non podo nombrar a todos porque me iba a olvidar de algún e sería unha porquellada. Por lo tanto, a todos os compañeiros, biólogos, economistas, mariñeiros, mariscadoras, que fomos quen de intentar que se normalizara unha palabra que hai 40 anos era tabú, que é cultivar o mar. Cultivar o mar estaba jodido, é o sinónimo de roubar, de que xa íbamos a joder todo. E, bueno, afortunadamente, aí están as asociacións, aí están traballando e cultivando o mar. Ese é o futuro. O futuro do Grove, baixo o meu punto de vista, que eu non sou ninguén, pasa polo mar e o medio ambiente. O Grove ten que apostar, debe apostar polo mar e polo medio ambiente. O Grove ten un futuro impresionante. O Grove ten 3 ou 4 centros de divulgación e non nos damos conta. O Grove ten o Salazón de Moreiras, o Grove ten o Centro de Interpretación da Siradella, o Grove ten o Acuario, o Grove ten en Subiña o Centro de Investigación de Pesca Nova e o Grove ten o BDRI. Cantos povos de Galicia teñen tal concentración de divulgación? Por lo tanto, eles nos están dicindo que o futuro é o mar e o medio ambiente. Créedenos, apostar polo mar, apostar polo noso futuro. Está demostrado. E xa para rematar, deixádame que nombre a 2 equipos do Grove que saliron de aquí e quizá non nos sepa moita xente. E o vou dicir porque penso que merecen un gran respeto, un gran aprecio. Non sei se sabedes, un equipo do Grove, Pabliño Piraña e a súa moza, Pauliña, está montando o submarino que tuvemos aquí no Grove en Sulawesi, ao norte de Australia, oeste de Australia. Están alá, levaron o submarino alá con unha empresa de Sulawesi, están o montando ali e vai a ir máis xente do Grove a axudarlle na montaxe. E ese é un equipo no que tuvemos a sorte de axudar. E tamén a Juanciño Pisalla, que é un dos cureitos, é un dos investigadores que está montando quizás un dos acuarios máis importantes do mundo en Kuwait ou Abu Dhabi, un destes países. 2 equipos de rapaces do Grove, chavaliños. E vexades o empuxe que ten o Grove e as posibilidades que temos. Gracias a todos vos, a ver, a través de un fillo, de un primo, de un cuñado, dunha pequena tienda, dun comercio, dunha ferretería, axudástedes a crear estas cousas. Fomos quen de crealas. A todos os seus fillos, parientes, familiares que traballaron con nós. A todos vos, a todas estas xentes, moitas gracias. O Grove ten unhas posibilidades inmensas e remato con, como non podía ser de outra maneira, cunha frase de Castelao que dice que o importante non son as ideas, o importante é facelas. O importante non é ter moitas ideas, o importante é leválas adiante
e que se manteñan. Eso dixo don Daniel Rodríguez Castelao, rianxeiro de Ouro, que nos ilumina o camiño a todos. A todos vos, moitas gracias e perdonade se me estendín demasiado. Gracias. Fill my heart with song, let me sing forevermore. You are all I worship, all I worship cannot learn. In other words, please be true. In other words, I love you. Bueno, Alfredo, direche que estiveches moi ben, non te preocupes. Estábamos un pouco asustados cando vimos tanto folio, pero despois, moi ben levado. Ora, vouche dicir, o aplauso máis bonito, máis fuerte, foi para tua muller por aguantarte. Eu non sei, aí queda. Non, moi bonito verte aí ca familia. Bueno, que, sabedes, un dos creadores do Aquavisión, despois veo o Acuario, inventou o Aquarius tamén. El todo que empece por Aqua, dalle a todo. Dalle a todo. A verdade, é curioso, eu escoitando, eu son de interior, vale, eu desto non teño nin idea. Entonces, isto, alguén que despois me explique en serio, por que falades sempre do mar? Non imos para o mar, isto é o océano. Non, é o océano Atlántico. Hasta onde eu sei, sempre se fala do mar, imos para o mar. Mar no Mediterráneo, isto é un océano. Isto é máis, nós temos máis que eles, non? Que isto, non sei por que sempre se dixo así, que a verdade é que hai futuro aí, pero xa vedes que o futuro é todo para traballar. Para disfrutar pouco. Normal. É que claro, aquí eu, cando ven xente da fora, a min pasa moito. Eu invito moito xente da fora, encántame facer de Cicerone. Eu enseñolle todo isto, Levo aí Playa das Pipas, por aquí todo, Toxa, San Vicente. Claro, que levamos todo o día por aí, a xente sempre dijo, bueno, que cando nos bañamos? Eu, ao chegar ao hotel, sí, porque aquí a auga está fresca. Non sei se sabíades que Chiquito da Calzada empezou a súa carreira humorística aquí, na Praia das Pipas. Sí. Estaba na area, foise bañar, e foi meter un pé e fixo no puedo! No, é terrible. Terrible. Téñense visto peixes con neopreno por aquí, que non están... Aí os do BDRI están estudiando a poñer unhas fundas por mixilos, para que me den máis tranquilo. Na que a hoja está aquí moi fría. Home, claro, a xente cando ven da fora, a mí fai moi moita gracia. Acordadvos aquela serie que había David Hasselhoff, sabedes quen é, non? Moito me gusta David Hasselhoff, facía unhas seriazas todas buenísimas. Pero para Galicia non valía nin a primeira. A ver, ele empezou Coche Fantástico. Acordado do Coche Fantástico, non? Que é unha serie co tipo, cuidado, foi un adiantado o seu tempo, porque ele, se for fijades, todos os inventos que salían ali despois, porque estaba o de falar polo reloj, que ora hai, non? El tiña o coche con pantalla de televisión, que ora tamén non hai. Tiña o coche que falaba, que ora os coches tamén falan. Tiña o coche que conducía solo, ora tamén non hai. Ele equivocouse nunha cousa, na luz do freno, que el puxo ya adiante. Pero bueno, é un detalle. Pois a serie... Non, ainda por riba que se equivoca. A serie, non sei se vos acordades que había un tipo nun camión e dicía Mike, soy Devon, non? Iba así, o camión non paraba nunca. O camión era constante. A mí eso non me gustaba moito, porque se non para o camión, como sabes onde é que se come ben? Pero bueno, eso é de menos. Claro, esta serie aquí en Galicia non se pode gravar, porque eso está feito en América, que hai unhas retas que se mete medo, pero fai ti esa serie aquí. Non podes, toca o camión ir, eu que sei, de Ponte Caldelas a Foz. Na primeira curva xa baixa a rampa, engancha a cabina no quitamiedos, todo vai media cabina a tomar, pues acaba a ser en 10 minutos, o sea. E despois, David Hasselhoff fixo... David Hasselhoff, sabedes quen é, está de seguro, non? David Hasselhoff fixo esta outra de Los Vigilantes de la Playa. Acordadas que empezaba ali a ser que iban os tipos pola arena, iban Honey, we can in the fry, all we waiting. É o inglés aí nas casi todas, E, bueno, entón resulta que esta serie aquí non se podría facer. Aquí os socorristas como están? Con chaqueta todos. Que o socorrista está alguén afojando, eles achéganse ali a auga sin meterse, empezanlle Oiches,
Se me tiro, ti crees que aguantas? Non é que ta auga hoxe... Non, porque se non aguantas espero que o mar traeja o cadáver e xa te recollemos. É outra temperatura. De feito, aquí hai sonidos que son únicos. Hai uns sonidos que son únicos que só se dan nas costas galegas, que é este sonido que se chama pánico extremo, que é cando están os chavalitos xogando así na orilla e hai un que fai así que lle salpica outro e di, ei, que te salpico, que te salpico. E o outro sabe o frío que está a auga porque esa persona é de aquí. Entón o corpo bloqueaselle e xa sale ese sonido único que ven desde moi adentro e empeza a decir, para, joder, como molles, tío, para. Que é un grito de terror total, eso é precioso de ver. Mira, nesto das voces, a mí é a cosa que me fai moita gracia, eu non sei se a facedes vos tamén. Cando estás contando unha anécdota, sabes, que che pasou con alguén, e outra persona caixa mal, non faces isto de estaba ali eu na auditorio a ver se me daban o premio a min e deronlle outro e dixo, a mí non me premio, xe, que ti este ano non te presentaches. Sabes, que cando faz así as voces, facedelo isto vos, cando, por favor, a ver se son unha persona tonta eu solo. Ao final, isto facémoslo todos e todas, que este é moi bonito de pensar, porque este é un regalo que vos vou facer, este é un truco, para cando estedes agobiados, que vedes que a cousa ahora está moi mal, que todo o mundo que está todo preocupado, vos aplicade isto. Vos agora pensade no peor que está habendo ahora neste momento no mundo, seguramente a guerra de Ucrania, que están ali morrendo xente. Vos pensade que hai un momento que se reúne Biden e Putin. Vale, ten unha reunión, e chega Biden á súa casa, pola noite, está cenando, e di a familia, e logo Biden, como foi a cousa? E xa lle di Biden, no, pois estaba ali explicándolle que non podes invadir Ucrania, e xa me decía Putin, ai, non pode porque ti o dixas, non? Digo, se o facemos todos, eles tamén o farán, non? Bueno, vamos a ir co seguinte premio, pero antes vamos a ir un pouco disfrutando da música. Eu non sei se estades sendo conscientes da selección musical que nos está facendo aquí The Band, maravillosa. Eles empezaron con Highway to Hell, seguinte tema fixeron Insurrección, e ora dixo que vos deleitedes. Con todas vos, The Band. Sí, sabes que llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando, voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Y esto me va a tomarlo con ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que se diga cosas al oído para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito, firmar las paredes de tu laberinto y hacer que tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Quiero que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame saber papá tu tono de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo de malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y esa es la belleza, es un rompecabezas que para montarlo no la pieza.
pasito, pasito a pasito, suave, suavecito, nos íbamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es esa belleza, es un rompecabezas que para montarlo aquí tengo la pieza. Meu amorguinho. O Hotel Louxo aquí na Illa da Toxa, a verdade é que é un hotel emblemático, non? Con máis de 50 anos de historia aquí na Illa da Toxa. E representa, pois, bueno, representa tanto para a Toxa como para o Grove un referente turístico de calidade e de referencia para a zona. O Hotel Louxo pertenecía ao Banco Pastor, en un momento determinado decideu vendelo. Entonces, nós que vimos da emigración, os tres que o compramos, un era o señor Armindo Garrido Pérez, que foi emigrante en Portugal, outro foi meu cuñado Luciano Martínez Pérez, que estuvo emigrante en México, e eu tamén que estuve emigrante en México. Decidimos nun momento determinado, que o señor Garrido enterouse nunha venta que foi facer a Madrid unha propiedade que tiñamos nós en Vigo, eu máis el, e un señor lle dixo que vendían este hotel. Entón, o señor Garrido dixo, bueno, pois, vou no comentar co meu socio, que en el momento era eu solo socio con el, noutro negocio de Vigo, e aí empezou o tema. A máxia do Hotel Louxo é a situación privilexiada da que está, non? É unha zona, está o Istmo da Lanzada, a entrada ao pueblo do Grove, o que é o Bao, que lle chamamos aquí o Bao, vemos ao fondo a Toxa Pequena, temos toda o emblema da Ría da Arousa, está situado concretamente na punta Vendaval, que nas cartas náuticas é recoñecida como tal. De feito, temos aquí un embarcadoiro que no seu día entraban os barcos das tilleiras con tellas para aquí, para o Grove, para as edificacións tradicionais que había naquela época. Nós tuvemos esa gran sorte, era un hotel que estaba dedicado á residencia, máis ben, que era filial do Gran Hotel. Entonces, pois, o hotel estaba bastante deteriorado. Nos comprámoslo, explotámoslo o primeiro ano, vimos que podía terse resultados, entonces foi cando decidimos facer unhas milloras. A primeira millora, por exemplo, foi arreglar os ascensores, porque tosía se paraba. Non teño tanta historia como os 50 e poucos anos do Hotel Louxo da Toxa, pero levo traballando aquí de fai 27 anos e recordo desde pequena a Toxa en branco e negro, non? Que de pequenos nos traían a ver o Gran Hotel, o parque emblemático que tiñan cos seus faisáns, o Pavos Reales, e sempre foi unha illa de caché, de diferenciación, de turismo exclusivo, non? Ese caché que está recoñecida, estivo e está a Toxa xunto co Grove. Eu teño bons recuerdos, entre eles o presidente don Manuel Fraga, que era moi amigo do señor Armindo, o socio fundador era moi amigo del. El non era de dereitas, era fraguista. Entonces, temos un libro de ouro onde firmou o señor Fraga aí. Ese foi un recuerdo moi bonito porque estábamos os tres socios, estaba un Suso Casal, que era contable, estaba o director en aquel momento que foi o señor Amoedo, e eu temos aí unha foto moi bonita, filmando no libro de ouro, foi un dos momentos moi bonitos. Por o meu socio Armindo, que lle quero moito. Morreu, pero quero lle moito. Bueno,
bueno, o noso estandarte é que os nosos clientes se sintan sempre como na casa, non? Entón, traballamos por ese turismo familiar e acollelos como tal, como que se sintan realmente como que están na súa casa. Sempre lle damos a súa habitación de todos os anos, o seu detalliño, e traballamos moito o trato personalizado, que é o que nos diferencia a calidade, a situación e o trato personalizado de todo o noso equipo humano dentro do hotel. Eu creo que de como estuvo o hotel, a como está agora, e como se ve, e como se refleja, dentro do propio Ayuntamiento do Grove, eu creo que visibilizan que é un hotel que vai sempre tirando a máis, mellorándose continuamente. O segredo do Hotel Louxo, a verdade é que é ter a sociedade Gacamar, que son os 3 propietarios que agora mesmo teñen o hotel, e o gran acerto foi a visión que tiñan de futuro e ir invertindo e adaptándose aos novos cambios, non? Foi crecendo, non tiña piscina, era un hotel residencia. Eu, cando empecín a traballar aquí, recordo que había persoas supermayores que se pasaban aquí meses no hotel. E, bueno, a empresa foi evolucionando, fixo un centro de talaso, fixo ampliacións de restaurantes, modernizouse tecnolóxicamente, e foi, bueno, o secreto do Louxo final é ir coa demanda dos tempos, e non faltaría máis que coa demanda do cliente, non? O que o cliente require para marcar esa diferenciación de calidade que ten o hotel e a illa en conxunto, o seu encanto. Eu creo que o éxito do Louxo xa facer as cousas ben. Eu teño que agradecerlle neste momento as persoas que están, tanto de dirección como de personal do hotel, son todos fenomenales. Unha riqueza telos aquí dentro do hotel. E pido xa que suban para entregar esta centola de ouro a dona María Nava Castro Domínguez, directora da Axencia de Turismo de Galicia, en representación da Xunta de Galicia, e o diploma que entregará don José Besada, presidente de Emgroves. Por ser un dos referentes e un dos emblemas do turismo na illa da Toxa e no Grove, a centola de ouro 2022 é para un establecemento con máis de 50 anos de historia en activo, o Hotel Talaso Louxo. Recolle o galardón dona Dolores Valladares, directora do Hotel Talaso Louxo. Aplauso, que isto é grande, alargado aplauso hasta que chegue ela, eso é. Xa. Cando sacan folio asusta, verdad? Bueno, boas noites. Eu quero agradecer no nome de todos os socios de Gacamar e de todas as persoas que formamos parte do Hotel Louxo da Toxa. Quero agradecer en primeiro lugar ao Concello do Grove polo recoñecemento que tanta ilusión nos fai e ao Consello Local de Turismo por propoñernos para dito galardón. Felicitar tamén a todos os premiados, que esta noite é tan esquecible para todos. E un especial recordo tamén para as persoas que anos atrás comenzaron a darlle forma a este soño que hoxe nos trouxo hasta aquí. Para min, como directora do Hotel Louxo, subir a recoller este distintivo, a verdade é que é moi emocionante. E o que máis felices nos fai é que proveña do Concello donde aquí estamos. Iso anímanos a seguir sumando para non deixar nunca de ser o hotel de referencia e de calidade que se merece tanto esta vila como todos os clientes que confían en nós cada día. Moitas gracias a todos e boas noites.
Bueno, graciñas. Bueno, e a nova que me acaba de dar Dolores, gracias Dolores, todos os aquí presentes estades convidados a unha masaxe no hotel. Non vos quentedes, que a meter un compromiso. E máis, teño que confesar unha cousa, o xa que hai aquí unha directora de un hotel, eu roubo nos hoteles. Non riades que vos tamén. É o que facemos todos. Da igual que vayas un de 100 euros que de 50, primeiro que faz entrar na habitación, vas ao baño e a ver que pode levar para casa. Eu xa entro ca maleta aberta e xa fago rá. Dixo, que suerte, outro set de coser. Que falta que me facía. Non, agora controlo, porque a verdade que me toca me viaxar moito, vou moito de hoteles, pero ao principio levaba todo, era ansia viva, que chegou un momento que dixi, pa que queres outro colchón máis na casa? Co que costa doblalo, escondelo na maleta. Non, pero, vou dicir unha cousa. Cando viaxedes por aí, se de repente tedes morriña, porque levades moito tempo fora da casa e tal, e diste, en plan de, habrá gallejos neste hotel, dixo vos onde ustedes que buscar. No desayuno, no almorzo. Se é buffet libre, vale? Porque o gallego onde está? O gallego está así nunha esquina, desde onde se pode ver así todo o que hai, todo o que te ofrece o hotel, e está calculando así cos dedos en plan de se a noite do hotel me sale a 60 euros, cantos croissants teño que comer mínimo para quedar a pré co hotel. O que lle meter de aí para arriba e o que lle janas ao hotel. Así hai que ver xente que entran por un lado do buffet e non paran hasta o final, chico. Aquilo é, venga, napolitanas, croissant, huevos cocidos, claro que sí, bacon, bueno, isto chamolle frixós, pero como que chamas di? E todo por riba, almíbar. Entón, velos con a dignidade, que ti ves así xente con 6 platos en cada brazo, e dis, ou son camareros ou son gallegos, non hai outra opción. Eles van así e van con cara de, eu na miña casa desayuno así, que pouca vergonza. Na tua casa non abre ni un danonino. Pero bueno, é o que hai. Nada, a verdade é que está sendo unha tarde fantástica, os premios este ano están quedando moi repartidos, pero vamos a seguir. Continuamos, tedes tema para ahora, verdad? Pois nada, deixo-vos con Devan. No te puedo comprender, corazón loco, no te puedo comprender. Yo no puedo comprender cómo se pueden querer a dos hombres a la vez y no estar loco. Merezco una explicación porque es imposible seguir con los dos. Aquí va mi explicación. A mí me llaman sin razón corazón loco. Uno es el amor sagrado, compañero de mi vida y esposo y padre a la vez. Y el otro es el amor prohibido, compañero de mi alma al que no renunciaré. Y ahora ya podrás saber cómo se pueden querer a dos hombres a la vez y no estar loca. Y aquí va mi explicación.
A mí me llaman con razón corazón loco. Una es el amor sagrado, compañera de mi vida y esposa y madre a la vez. Y la otra es el amor prohibido, compañera de mi alma, a la que no renunciaré. Y ahora ya puedes saber cómo se pueden querer dos mujeres a la vez. Y no estar loco. No estar loca, ay, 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 no estar loco y no estar loca. Para mí Miguel é como se fora o Leonardo da Vinci do Grove. Son así moi pretencioso. Pero Leonardo da Vinci, porque Leonardo da Vinci tamén era cociñeiro, Miguel fai unhas empanadas cojonudas, gustaba a pintura, gustaba a cultura, pero menos o baile creo que lle daba a todo, porque si é teatro, si é música, si é cantar, si é pintura, é que é un multidisciplinar. Miguel Besada, ante todo, é meu pai. E digo porque todo o que son, todo como son os meus valores, toda a miña personalidade debese a eles dous, a meu pai e a miña nai. Para nós, en xeral, todos os alumnos, además sempre falas duns profes máis que doutros, uns te marca máis que outros, pero fíjate, nas clases era como dábache asignatura como profesor, pero ao mesmo tempo explicábache, acompañábate, aconsellábache como un pai. Eu, a diferencia de moitos dos alumnos que estudiaron en Rossegre de Castro, é que a mí Miguel nunca me dou clase. Esa imaxe de Miguel como profesor, como persona cercana, que era, como mestre, como a persona que era mestre de moitos que despois foron mestres, non? Entón, esa imaxe eu non a teño. Nós temos a imaxe de Miguel, cando se meteu no grupo de teatro fai 30 anos, como un compañeiro máis. Síndome orgullosa de que este tan involucrado na vida cultural e social do Grove. Se involucraba moitísimo con nós, e cando eres pequeno pensas que é o normal. Pensas que é o normal, que non é que sea a súa obligación, pero, bueno, no pensas, das por sentado. Sin embargo, despois de que eres adulto, pois non todo o mundo se involucra como se involucraba el en todas as actividades que facía. Xa non só con nós, non? A nivel todo o pueblo. Realmente, unha das anécdotas que recordo de meu pai, bueno, non é exactamente unha anécdota, pero a vez que me comprou os meus primeiros libros para ler, que ainda os conservo hoxe en día, son os meus libros favoritos. Eu penso que me inculcou ese gusto pola lectura, ese cariño polos contos e por ler historias. E tamén por escribilas, tamén. Entón, o que quería decir de Miguel Besada é, como recurso humano, é fundamental porque é dos que suman. Que é do que se bota de menos moitas veces nos colectivos, non? Xente que veña a sumar, que veña a compartir, que veña a que as actividades se fagan, non? No Rosalía de Castro, no 50 aniversario, necesitamos alguén que presenta, avisas a don Miguel, aí che ven. O sea, sempre que hai un evento, algo importante no pueblo, todo con relacionado ao arte, calquer cousa, aí está el sempre. Que destas personas que hai en todos os concellos, non? Para enseñar o camino, por exemplo, neste caso, en cultura. Entón, Miguel Besada representa todo eso, bueno, e máis. Eu creo que é un galardón merecido porque ten unha trayectoria multidisciplinar, culturalmente creo que non lle quedou nada por tocar, todo o que tocou fixo ben, en todo o que colaborou deixou pegada, e creo que é moi merecido, sobre todo, que se empece tamén a recoñecer a parte cultural que ten este pobo, que ten un valor inmenso. Hai un poema de a Madre Teresa de Calcuta que me recorda moitísimo a él sempre que o leo, como se estuvera feito para ele, di algo así,
Enseñarás a volar, pero no volarán tu vuelo. Enseñarás a soñar, pero no soñarán tu sueño. Enseñarás a vivir, pero no vivirán tu vida. Y sin embargo, en cada vuelo, en cada vida y en cada sueño, perdurará siempre la huella del camino enseñado. Unha última cousa, de todos os alumnos, de todas as generacións que fomos alumnas de don Miguel, 3 palabras, simplemente o que él nos decía sempre: quérobos un mundo. Estamos moi orgullosos do reconhecemento que che están otorgando. Tes méritos dabondo porque fixestes e sigues facendo moito no eido cultural e social do noso povo. Que Deus che dé saúde para ter moitos anos máis de actividade. Gracias por todo, Miguel. Hola, Miguel. Felicidades, moitísimas felicidades. Creo que o tes moi merecido. Levamos moitos anos coñecéndonos. E realmente estamos moi felices, José, Maiseu, Toño e Clara, por ti. Un bico. Felicidades, abuelo, te queremos. Que lo disfrutes mucho, ¡mua! Felicidades, papá, por la centola de ouro. O mereces mogollón. Un bico moi grande. Que disfrutes. Moitas felicidades, Miguel. Estamos moi orgullosos de ti. Estes días veñenme moitos recordos desde que se pega a noticia. Un foco de cultura que recordo é o local de Breogán, nos Caídos, onde fuche socio fundador. Recordo tamén Rosalía de Castro, que estaba sempre rodeado de alumnos onde había un motor constante de creatividade. Recordo os mecos que facíades para a fogueira dos Cheroquis, ali cerca de Rosalía, os murais no muelle, os disfraces que facíamos xuntos para o desfile de carnaval, ir contigo da man a de Amadora por chapa para pintar cuadros que agora adornan estas paredes aquí a tantos kilómetros. Bueno, da túa pasión que mamei saen estas copas para brindar por ti e mamá. En fin, papá, que estamos moi felices deste recoñecemento. Felicidades, abuelo. Auguri, nonno. Chichi. Pido que suba a entregar esta centola de ouro a dona Ana Cristina Domínguez, concelleira de Esquerda Unida, e entregará o diploma a don Antonio Atero Aguín, patrón maior da Confraría de San Martiño. E esta centola de ouro 2022, pola súa aportación infinita á cultura local e a súa labor como mestre no Grove, é para don Miguel Besada Costa. Pensaba que iba a falar de memoria, pero despois do que acabo de ver, non, hai que ler. En primeiro lugar, quero agradecer isto ao Consello Local de Turismo e ao Concello, e a través deles a todo este meu pobo do Grove. Pobo do que estou orgullosísimo ser. Quero felicitar a quen
comparte comigo estes momentos o Instituto para Estudio dos Cetáceos, o Hotel Talaso Louxo, Alfredo, compañeiro, amigo de sempre. Finalmente, quero facer partícipes de este galardón a todos esos alumnos e alumnas. Eu non teño ex-alumnos nin ex-alumnas, teño alumnos e alumnas que o que son inda hoxe. A todos os compañeiros de colegios traballando ali e de institutos. A todos os compañeiros de actividade de Enxebre, da parroquia, da coral polifónica da Confraría de Pescadores San Martiño. Posiblemente me queden algunhas cousas que non estou sacando, pero esas que inda hoxe estamos metidos en elas. Quero facer partícipe desta centola, a miña familia, toda a miña familia, os que xa se foron, e os que ainda están, e as que ainda están, e as que se foron. En especial, os Miguel, Rafael e Isabel, que se nos coñecíades, visteros hai un pouco aquí no vídeo. As súas mulleres, Inma e Miquela. Os meus netos, Rosalía, que tamén está aquí, Mayra e Miguel, que foi o que dixo Chin ali no vídeo. E quero, sobre todo, dedicar esta centola á persoa que quixo ser a miña compañía, casándose comigo, que me aguanta día a día, facendo posible as miñas actividades. Pere, esta centola vai por ti. Gracias a todos. Moi ben. Dicir que a min quedou un pouco de pena que non trouxera unha mostra desa empanada, pero bueno, digo, no vídeo quedou dito. E no Grove, que eu xa sei chejar, canto che leva a facer a empanada? Vale. Para comer vas a bo sitio. Polleiro non se fai sin palla. No, a verdade é que me parece maravilloso que recoñezades xente da docencia. Seguramente son deses activos máis importantes e que ao mellor nos tempos que corren non están suficientemente valorados. Eso sí, debeu ser bo mestre porque díxose un mestre que deixou huella nos seus alumnos. Eu tamén tive algún que me deixou huella, pero non lle teño tanto cariño. Non eran huellas así por aquí, pues bueno, eu mellor tamén as merecía. É verdade, non sei se sabedes onde son eu. Contei-vos alguna vez onde son? Non sabedes onde son, non? Non é fácil, vou vos explicar, estad atentos. Porque eu son da Picoña, Salceda de Caselas, provincia de Pontevedra. O que pasa é que nacín en Vigo, porque ali non había hospital, e empadronaronme en Tui, que é onde son os pais de miña nai.
Ainda que despois fomos a vivir a Estrada, pero por proximidade estaban moito tempo en Ferreirós, Vila de Cruces, tamén a provincia de Pontevedra. O que pasa é que despois xa fomos a Pontevedra propiamente dito a vivir. O que pasa é que eu xoguei o balonmán, que aquí tiño ganado unhas cuantas veces. Entón eu cheguei hasta en Carballo, que todo o mundo me dicía a mí, vache roubar o coche. É mentira! Os coches roubanos en Santiago e na Coruña, aparecen en Carballo. E entonces eu, nesa época que eu estudiei na Estrada, eu non sei como non acabamos máis de astrólogos ou astrónomos ali todos. Sí, porque ali querías atopar un profesor e había que ir ao Galaxia, que era un bar que había enfrente do colegio. Iba moito para ali. Bueno, hai docentes e... Por certo, que ahora, porque aí tamén a centola tamén é chamada centolo, non? Non. No grave non. Bueno, ler centoles e todos contentos, non pasa nada. Bueno, ahora vamos a ver algo moi especial, compañeros, non sei se o temos preparado. Sí? Temos preparado? Pois un forte aplauso para esta acrobacia de Pablo Méndez.
Ai, que bonito e que dolor solo velo. Bueno, pois que gala tan bonita, que emotiva, xa con esta música xa nos quedamos, e eu creo que isto sería mellor xa cerralo dunha maneira institucional, por iso lle vou pedir que suba o excelentísimo alcalde do Grove, don José Cacabelos. Moi boas tardes a todas e a todos, directora xeral da Axencia de Turismo, representante da Xunta de Galicia, compañeiros e compañeiras de corporación. Perdón, alcalde, que interrumpa. A música emotivas podemos quitala, porque a mellor vai contar algo alegre e non lle vai el vai non facer de memoria, que el traballa moi ben de memoria. Miguel, debiche de dar clase, que el traballa moi ben. Moitas gracias, compañeiros. Pois, gracias. Pois, como dicía, moi boas noites especialmente aos recoñecidos, galardonados hoxe coas centolas de ouro, aos membros e compañeiros do Consello Local de Turismo, aos patrocinadores da Festa ao Marisco, a Banca, Mao, Aceites Abril, e aos veciños e veciñas do Grove. Gracias por compartir connosco esta tarde, esta gala, este evento. Facía 2 anos que non facíamos este evento e algunhas cousas cambiaron e mudaron, entre outras, a capacidade que hoxe ten o Grove de poder facer un evento destas características nestas instalacións fai poucas semanas, meses inauguradas. E a verdad que, polo menos, persoalmente sinte un verdadeiro prazer poder disfrutar dunha gala como de hoxe nestas instalacións que son de todos e todas as veciñas e veciños do Grove. E é unha gala que fai un recoñecemento a 2 grupos e 2 veciños que, como se acaba de relatar aquí durante toda a gala, ben merecido o teñen. Estamos a falar hoxe do que é o Grove. Estamos a falar de turismo, estamos a falar do mar e estamos a falar de veciños. Turismo con un emblema, Hotel Louxo, como decían antes, máis de 50 anos traballando na Illa da Toxa e poñendo ao Grove no mapa e referente no sector turístico, unha empresa de ámbito certamente familiar, non solamente, como decían, de 3 propietarios, sino o equipo humano coa directora ao frente, todos os equipos recursos humanos, que creo que todos temos esa sensación de que cando entramos no Hotel Louxo, máis que clientes, estás con un membro da túa familia, con alguén que realmente coñeces e que te sintes moi cercano. E iso é o gran éxito desta empresa, deste hotel. Ademais, a súa aposta sempre pola modernidade, polo investimento, por mellorar e por adaptarse aos tempos, de tal xeito que despois de 50 anos o Louxo sigue sendo xoven, fresco e, desde logo, referente. Así que no sector turístico do Grove contamos con elementos e empresas destas características. E, como decía antes a súa directora na súa intervención, conectan o Bao a Lanzada para chegar á Illa da Toxa, e o Bao, que ao fin e ao cabo é o istmo da nosa península, que de certa medida antes conectaban a Ría de Arousa co Océano Atlántico, hoxe nos separa ese istmo, pero que non cabe duda que todo o Grove nos sentimos mariñeiros e nos sentimos mar, nos sentimos Ría de Arousa. E coñecer este medio, coñecer o mundo que vivimos, o medio onde nos crecemos e onde nos adaptamos, porque ao fin e ao cabo a nosa economía durante tanto tempo tuvo que evolucionar e adaptarse ao medio, a nosa ría, ao noso mar, observalo, analizalo, investigalo, informalo, coñecelo. E cando algo se coñece, se respeta máis e compartimos máis a necesidade de coidalo e de ter un ecosistema de medio ambiente posible, de presente e de futuro. E ese é o traballo que fai o BDRI, con Bruno a súa cabeza e toda a súa equipa, que nos traslada. Ademais, desde aquí, desde o Grove, como les decían, abertos para o mundo, estudiantes de todo o mundo que se achegan ao Grove, a Ría de Arousa, para estudiar estes cetáceos e a capacidade que teñen de facernos máis conocedores do medio que nos sustenta e que nos identifica, que é
o noso mar. Así que tamén parabéns para o BDRI, creo que un recoñecemento feito polo Consello Local de Turismo con moitísimo merecemento, porque ademais son unha gran ventana aberta ao mundo da investigación e da ciencia, nunca mellor dito, a todo o mundo, como ben decía Bruno, coa súa recepción de estudiantes de calquer lugar deste planeta. E despois tamén temos un recoñecemento a dous veciños que, se me permiten, dificilmente un pode desligar, poder falar deles sin acollerse aos sentimentos e ás vivenzas persoales que podamos ter. Un mestre que eu lembro de matemáticas, de bioloxía, de dibuixo, creo tamén recordar, e incluso de aquelas cousas que eu nunca entendín, que se chamaba pretecnoloxía. E sigo esperando hoxe que alguén me explica que é eso da pretecnoloxía, previa a tecnoloxía, donde había que comprar aquelas serras de marquetería, non? E poñer aquelas que sempre rompían como odiaba aquelas clases, pero admiraba moito o mestre que tiña diante, porque era desas persoas, como aquí se dixo, que deixan unha pegada na túa vivencia e no teu crecimento, no de que antes se chamaba a EXB. E Miguel nos acompañou, e eu fui un alumno del durante moito tempo, e teño recordo, pero ademais, despois traslada a ese ámbito da cultura en xeral, desa cultura importante que é a cultura local da nosa vila, que se fai aquí con veciños e veciñas. E como ben decía Jacobo no seu vídeo, non sei se Da Vinci, pero desde logo Miguel é un hombre renacentista, músico, cantante, artista, pintor, teatro, non hai disciplina da cultura que non tocara, e ademais que a tocara sempre con moita ilusión e con moita pasión. E despois a disponibilidade que Miguel sempre ten para aquilo que chames. É un verdadeiro placer contar con veciños destas características, de tal xeito que Miguel Besada, parabéns desde o máis interior da miña persona. E falaba antes outro dos galardonados que as ideas hai que materializalas, pero eu creo que sempre o digo, hai unha fase previa ás ideas que son os soños. E eu sempre lle digo a todos, hai que soñar, porque nos soños aparecen as ideas convírtense en proxectos, os proxectos convírtense despois en realidades e as realidades nos permiten avanzar. Pero antes de nada hai que soñar. E a mí me van a permitir, eu tamén teño unha vivencia personal con Alfredo Fernández, compartimos algún tempo de traballo, e Alfredo é un soñador, pero soñador con mayúsculas, dos que son, sobre todo, necesarios. Porque Alfredo fai posible que eso que é a utopía, que parece que por moito que camiñes hacia ela sempre queda lonxe, Alfredo faina chegar máis perto de nós. Polo tanto, a verdade é que é un verdadeiro placer compartir que un veciño do Grove teña esa iniciativa, esa capacidade de xerar proxectos, de facer equipos, de implicar a xentes para sacar adiante soños que se acaban convertidos en empresas. E eu creo que ese é Alfredo Fernández. E se algo teñen os 4 galardonados de hoxe, creo que me van a permitir e podamos compartir, hai un denominador común que todos os 4 teñen. Son para todos nós un exemplo a seguir. E iso é a grandeza dos 4 centolas de ouro deste ano. Así que, parabéns aos 4, moitísimas felicidades e a todos os veciños e veciñas, gracias por compartir con nos este momento. Sigamos disfrutando da Festa do Marisco, que levamos 2 anos sin celebralas. Hotel Louxo, BDRI, Alfredo, Miguel, en nome de todos os veciños e veciñas do Grove, moitísimas gracias a vos. Gracias e boas noites. Gracias por estas palabras. Pois ahora sí, estamos chegando ao final. Isto acaba. E outro día escoitei unha historia así que me gustou moito e que hoxe vou vos transmitir a vos, seguramente moitos de vos xa coñezades, que fala dun mestre de universidade que un día chegou á clase, chegou con un bote cristal baleiro e puxose así diante de toda a aula
e preguntou aos alumnos, como vedes este bote? E todos berraron, tá baleiro. Entonces o mestre colleu así uns cantos rodados dun río e foi nos metendo dentro hasta que xa non collían máis. E dixo, ora como vedes o bote? E todos berraron, ora está cheo. Entonces o mestre colleu unhas pequenas bolas de aceiro, foi nas deixando caer no bote, e estas pequenas bolas de aceiro ibanse metendo entre os ocos que deixaban os cantos rodados, e volveu preguntar, entón como está ahora o bote? Entonces riron os alumnos e dixeron, ahora sí que está cheo. Entón este mestre colleu a area, e esa area deixou-na caer dentro do bote, e esta area ibase metendo entre os ocos que deixaban os cantos rodados e as pequenas bolas de aceiro. E explicoulles, vedes, este bote é a vosa vida. Os cantos rodados son as cousas importantes, a vosa familia, os vosos seres queridos. As pequenas bolas de aceiro son as cousas que nos moven no día, cousas importantes. Pero en toda clase sempre hai un alumno que se senta ao final de todo. Este alumno acercouse ca súa mochila, ao chegaron do mestre, abreuna, sacou 2 cervezas e dixo, por moi jodida que este a vida, sempre habrá sitio para un bar de cervezas. Moitas gracias, de verdade, noraboa a todos os premiados e noraboa sobre todo ao Grove por premiar a veciños e veciñas. Que disfrutedes moito, que sigades disfrutando da Festa do Marisco e por moitos anos. Ahora sí, ata sempre. Deixo vos con Devan. Sin palabras hablan. La flaca duerme de día, dice que alguien el hambre espanta. Cuando cae la noche, baja a bailar a la tasca y bailar y bailar y tomar una cerveza tras otra, pero ella nunca engorda, pero ella nunca engorda. Solo uno fuera. Buenas noches, Grove. Hasta siempre.